Tanto no bar Aleria como no Plaza os ladróns accederon facendo un burato nunha das fiestras do local o suficientemente grande como para poder acceder ao interior. No caso da Aleria o método foi máis sofisticado. Antes de entrar ao local romperon outra fiestra para anular unha das cámaras de vigilancia. Fue rompiendo el cristal de allá primero para tapar la cámara y después entró por un agujero que está en esta ventana ahí, que es dos ventanitas. Dritan, o responsable do local, apunta que nos 2 anos que leva a fronte do negocio nunca tivera ningún problema semellante. Segundo os seus cálculos, o botín co que se fixeron os ladróns podería ascender a 3.500 euros. Entre máquina, tragaperras y lo que tenía en la caja, y había dinero dentro para pagar a los proveedores, por ahí 3.000, 3.500, por ahí sobre 3.500 euros. Esta mañá, ainda coa rabia no corpo, Dritan queixábase da falta de policía local nas noites cambadesas máis saladas fins de semana. Cree que cun reforzo de axentes poderíanse evitar roubos como que a lle tocou sufrir. Y la policía que ande un poco más por aquí ya, que es más importante ellos. Tanto na Aleria como no Plaza entraron a roubar contra as 4 da madrugada da noite do domingo ao luns. Hoxe esta céntrica cafetería, situada a escasos metros da policía local, mantiña a reixa baixada. Canal Rías Baixas pudo conversar co propietario que, aínda que declinou falar ante as cámaras, se indicou que o sustraído no seu local non fora un gran botín, uns poucos cartos que había na caixa registradora. Como no anterior establecemento, os ladróns accederon ao bar a través deste burato nunha das fiestras, empregando o mesmo modus operandi, o que fai pensar que se podería tratar do mesmo ladrón ou ladróns.